Xa hai preto de 250 inscritos na quinta edición desta ultraandaina de 100 km que este ano partirá de Porto do Son. Ademais de deportistas de toda Galicia, tomarán parte na proba participantes de diversos puntos de España e mesmo de Europa. Comenzou fai 6 anos como unha idea tola entre un grupo de amigos sendeiristas. Hoxe xa podemos dicir que é unha realidade plasmada non só en Galicia, sino tamén en distintos puntos de España, norte de Portugal, como demostra a alta participación que temos e os distintos lugares de procedencia. O itinerario que partirá ás 4 da tarde do sábado 30 dende o Porto Sonense percorrerá algúns dos puntos máis emblemáticos da comarca, como o Castro de Baroña, o Dolmen da Xeitos ou a Curota. Da Curota vamos ao Curro de Barbanza, do Curro de Barbanza aí cruzamos o río das piscinas municipales e o río Pedras. Chegamos á Portela e baixamos ao Concello de Boiro. Entramos en Pasos, no río Coroño, e dai vamos a un santuario moi importante tamén para Boiro, que é San Ramón de Bealo. Dai xa entramos ao Concello de Rianxo. Subimos a Castro Barbudo, outro miradoiro importantísimo, e baixamos ao Concello de Lousame, concretamente a San Lourenço. Dende San Lourenzo chegarán ata a Cova da Moura, xa en Noia, Montelois, Camboño e volta ao Son, onde finaliza o percorrido o domingo ás 4, 24 horas despois. A organización estima que durante a fin de semana chegaránse ata Porto do Son ao redor de 400 persoas, o que supón un importante pulo a nivel turístico. É un beneficio non só deportivo, senón incluso cultural turístico, porque aquí vai haber en Porto do Son moitísima xente, onde me transmiten desde a hostelería, desde o comercio, que hai moitísimas plazas ocupadas e reservadas, e iso, económicamente é moi beneficioso para os intereses do Concello de Porto do Son e incluso da comarca. Os interesados en participar dispoñen de prazo ata o día 25 para inscribirse na web da peña organizadora International Trekkers, www.itrekkers.org.